Son Susana González, a actual patrona maior da Cofradía de Pescadores La Anunciada de Baiona. A día de hoxe pois somos aproximadamente uns 210 asociados, dos cales un 26% aproximadamente pois somos mulleres dentro desta entidade. A maior parte das mulleres estamos traballando en recursos específicos, sobre todo como pode ser o sector do percebe, e despois, bueno, pois tamén as mariscadoras da praia e algunha ouriceira. Eu son patrona maior desta entidade desde o 2014, foi a primeira miña legislatura que empecé aí, pero sí que xa estou vinculada ao mundo do mar desde pequeniña. Eu veño dunha familia de xente do mar. O meu pai e a miña nai, o mesmo que as miñas aboas, eran percebeiras. Eu teño 3 hermanas que somos percebeiras as 4. No 2003 eu fun, elexida presidenta do sector do percebe, un sector que estaba unificado por aquel entonces, que englobaba a 150 profesionales en este sector, homes e mulleres. É un sector duro, un sector de homes, de tradición moi masculina, de sempre me costou moito sudor, sangre non vou a decir, pero si lágrimas estar ao frente deste sector e intentando recuperar un sector que por aquel entonces estaba moi deteriorado e con grandes problemas para subsistir. No correr dos anos o fomos encamiñando, encauzando, modificando moitas maneiras de traballar e de facer as cousas, e iso, en todos estes anos, desembocou en que a día de hoxe seamos un sector que hoxe non está unificado, está separado, está o sector do percebe a flote e o sector do percebe a pé, pero que ambos sectores son sectores que están funcionando moi ben e son de reconocida gestión a nivel Galicia, con ca implementación de moitas maneiras de traballar que deron moi bons resultados e que se copiaron algúns en outras cofradías. Nos aprendemos de outros sitios tamén, e que a día de hoxe fan que sean sectores rentables, como digo, dos máis valorados, e que mellor vendemos o noso produto a nivel Galicia. Temos precios moi bons durante todo o ano na nosa venta do percebe, é un sector que está bastante profesionalizado, que a xente, con este equipo de vigilancia tan potente que temos, a xente que traballa neste sector fai o baixo unha normativa a parte da propia normativa galega, da Xunta, cunha normativa propia, con moitas medidas, que precisamente deriven que sea un sector rentable para os profesionales que del viven e para a entidade tamén. Nosa cofradía, como a maior parte das cofradías de Galicia, atrae a súa historia dende fai moitos anos, de comenzos do século XX, que foi, no seu día fundada un pouco para dar amparo e axudar a xente do mar que por aquel entonces se quedaba desamparada cando acontecían desgracias neste medio, os fillos dos mariñeiros afogados, as súas mulleres e todo eso quedaban nun desamparo total. Isto un pouco, según vamos conocendo, os que vimos detrás foi un pouco a iniciativa, polo que no noso caso, polo menos, se supoño que todo xurdiu a Cofradía de Baiona. Recursos fundamentales son o sector do percebe, é o sector máis importante a día de hoxe dentro da cofradía, tanto en número de asociados e asociadas como en facturación.
Tamén é moi importante o sector do ourizo, que é un recurso de campaña, pero que é fundamental dentro da cofradía. E, bueno, logo pois, temos outros recursos específicos, como navalla, un pouquiño de alga, un pouco de marisqueo. Logo están os sectores do pulpo, ainda que este ano pois, non é precisamente un ano bo para o pulpo. Temos enmalle, temos un pouco de palangre, bueno, nasas, un pouquiño de todo. Como digo, pois é bo e importante porque pois, durante o ano nos vai mantendo e nos axuda a manter a entidade. A nosa cofradía ten dúas lonxas, atendemos a lonxa de Baiona e tamén a lonxa de Panxón, e para, como digo, pois, dar todos os servicios que precisan os nosos asociados e defender os seus intereses, pois temos unha plantilla de empleados propios de 16 personas, das cales a mitad, 8, son vixiantes, son gardapescas, que se preocupan e teñen como cometido defender pois, os recursos que están nas nosas competencias marisqueiras. Traballan fundamentalmente no percebe, porque, bueno, é un recurso que está moi castigado polo furtivismo, menos agora, gracias a este servicio de vixiancia, pero que é un problema, é unha lacra do furtivismo, tanto interno como externo, que castiga a todas as cofradías. Entonces, a maior parte de nós, sobre todo cando podemos, pois os nosos recursos, moitos deles vanse en ter un bo equipo de vixiancia que proteja, bueno, pois, do que teñen que vivir parte dos nosos asociados, polo menos. Sin que entendemos de sempre que era fundamental ter un bo servicio de vixiancia propia, máis alá do que as autoridades ou o equipo de guardacostas de Galicia poda axudar, si que entendemos que non poden estar sempre en todos os lados, son moitos quilómetros de costa galega. Entón, nós sabíamos e tiñamos claro que o sector noso do percebe, para recuperalo e mantelo no tempo dunha maneira lucrativa, rentable, pero ao mesmo tempo sustentable, que nos durase no tempo, era necesario vixiala e cuidala. Entonces, bueno, pois no 2003, cando eu comecei como presidenta dos percebeiros, unha das primeiras medidas que acordamos nunha asamblea foi contratar un servicio de vixiancia propia, que por aquel entonces foron 2 vixiantes. Establecemos unha cuota dentro do sector percebeiro a maiores para dirigir precisamente a este servicio de vixilancia, e ademais tamén contamos, bueno, pois, cas axudas que dende a Consellería Europa veñen para este tipo de accións, no? Que van na línea de cuidar e proteger os recursos. Unha das partes máis duras é a ter que enfrentarte aos teus propios compañeiros cando non cumplen e cando che están roubando o que é de todos, porque ao final o furtivismo é roubar o que é de todos e o que todos estamos obligados a respetar. Entonces, é ese furtivismo interno, é o que nós lle chamamos o furtivismo interno, que son profesionales que están dentro da cofradía, que teñen un título habilitante para traballar, en este caso, percebe ou calquer outro recurso no que estén roubando ou comportándose de maneira ilícita, e que resultan quizá os máis dañinos, porque son xente de dentro que conoce o funcionamento dos vixilantes, que conoce o funcionamento da entidade, de como traballan cando habitualmente les van, digamos, cos seus compañeiros dentro das súas horarios de traballo e zonas e todo iso, pero que logo ademais se dedican bueno, pues en horarios que non poden, con cuotas que non deben, zonas que están ao mellor vedadas, pois se dedican a facer ese sobretraballo que lóxicamente perxudica en primeira instancia os compañeiros que teñen que vivir e manterse atendendo as reglas e a legislación, e por suposto causan un daño no recurso tremendo e moitas veces irreparable. Que esta época do COVID que nos viu a afectar a todos, como non podía de ser de outra maneira, nos tamén nos afectou moitísimo. Cando se decretou o estado de alarma en marzo, a mediados de marzo, a nosa actividade fundamental, que o Percebeo Erizo, parou, porque lóxicamente o parar a hostelería, que é o noso cliente fundamental e principal,
eses sectores tuveron que parar porque non tiñamos salida comercial para esos produtos e a facturación na lonxa caeu hasta un 90%. Foi moi duro, conseguimos non ter que mandar a xente ao ERTE, nin tomar medidas, e bueno, e agora estamos intentando, pois, prevemos que vai ser complicado este ano non acabar con pérdidas porque tendría que vir un inverno moi bo, unha campaña de erizo tremendamente boa para poder, digamos, compensar esa pérdida de facturación que tuvemos enorme, pero bueno, a verdad que estamos bastante contentos como arrancamos, como fomos cando empezamos a, digamos, a abrir actividades, empezamos a traballar outra vez o Percebe e outras cousas, sí que estamos bastante contentos como estamos indo, os precios que estamos acadando na venta do Percebe son espectaculares, a verdad que son dos millores de toda Galicia, a xente está contenta e, bueno, a entidade tamén sabemos que vai ser difícil acabaremos o ano a económicamente falando das contas, pero bueno, creo que vamos o batacazo vai a ser menos do que en principio creíamos en pleno confinamento, porque foron uns meses realmente duros e complicados e sobre todo para manter alta a moral e actitude dos asociados, porque, bueno, sabedes que a xente tardou en cobrar, nós estábamos considerados, pois, digamos, sector fundamental, tuvemos máis complicado acceder ás axudas para a nosa xente que non podía traballar porque non tiña quen venderlle, pero ao mesmo tempo era difícil acceder ás axudas. Bueno, foron tempos difíciles que agora, bueno, pues vamos encamiñando e que esperamos ir mitigando polo menos un pouco ou bastante ese batacazo tan duro que tuvemos co COVID. Dependemos moitísimo, como dixen antes, da restauración. Para nós é fundamental que a restauración funcione ben ou bastante ben, polo menos para vender sobre todo os produtos que manteñen a nosa cofradía, que son mariscos. Entonces, bueno, a ver, confiamos en que a restauración está sufrindo bastante tamén os efectos do COVID e como ten que traballar e tal. Nos, de momento, a verdad que nos está indo ben, estamos vendendo ben, a nosa produción cada día que salimos ao mar se vende sempre, ningún día nos quedou aí sin vender, entonces queremos ter fe e confianza que, aunque sabemos que os tempos van a ser complicados para todos, temos que ser modestos nas expectativas, pero sí que temos confianza en pouquiño a pouco, non digo generaremos beneficios porque non, penso que temos agora así uns tempos duros por diante, pero intentaremos e confiamos en poder manternos aí para poder manter, como digo, o noso equipo, poder manter as infraestructuras, os servicios e seguir como hasta ahora. Esta é a nosa lonxa de Baiona, pois unha lonxa onde non hai moitos anos estaba chea de actividade e de subastas diferentes. Desgraciadamente, na actualidade, aquí só facemos a subasta do Percebe. A día de hoxe non facemos outras subastas porque, por desgracia, a maior parte do peixe que se pesca na nosa cofradía se marcha a subastar e a vender a outras lonxas, no noso caso a lonxa de Vigo. Recursos como son o ourizo, cando estamos en campaña, fais unha subasta telefónica e cando saímos ao mar xa saímos co ourizo vendido, entonces xa está adxudicado, non é necesario despois facer aquí unha subasta. E os demais recursos, pois a día de hoxe non é preciso subastalos porque, bueno, pola escasez deles, a maior parte están vendidos antes de chegar á lonxa e non temos esta necesidade. Hai moitos anos, pois tanto aquí en Baiona como na nosa lonxa de Pansón, sí que había diferentes subastas, tiñamos por aquel, non sei, o mellor hai 12 ou 15 anos, aquí se facía diferentes subastas, pero, por exemplo, unha subasta de lubina era única porque era tal cantidad de lubinas que entraban na lonxa que había que subastalas aparte, había moitísima lubina. Despois subastábamos o peixe variado, que
tamén había grandes cantidades, todo o peixe se subastaba aquí, subasta de percebe, facíase subasta de nécora, de centolo, había moitas subastas de diferentes especies. E na nosa lonxa de Pansón pois ocorre o mesmo, ali tamén se facían diferentes subastas e hoxe en día a actividade que ali facemos é unha venta directa. Os barcos que venden na nosa lonxa de Pansón, despois de pesarlle, etiquetarlle todo o seu peixe que traen do día, pois eles mesmos xa se encargan de vendelo directamente ali aos compradores. É a actividade que temos nas nosas lonxas a día de hoxe. E alá polo 2003, máis ou menos, eran aproximadamente uns entre 700 e 750 kilos de percebe diarios que subastábamos. A medios antes de teremos este sistema, o que se facía era unha subasta a voz. O subastador Ángel, que sigue sendo o mesmo, pois cun megáfono empezaba a subasta do percebe sempre a baixa. Ele empezaba no precio máximo que consideraba para a calidade e calibre de percebe que había ese día, empezaba a subastar co megáfono pois a voz, empezaba a baixar e se iba parando pois hasta que se chegaba o máis barato. Hoxe en día a subasta sigue a mesma tónica, é dicir, unha subasta a baixa, pero os medios cos que se fan son diferentes. Os compradores, cada un deles teñen un mando electrónico que, bueno, según na pantalla o precio do percebe vai baixando, cando eles están interesados, paran cos seus mandos a subasta, entran no recinto e van escollendo aquelas caixas de percebe que máis lles interese, máis lles gusta, como funciona hoxe en día a subasta. Ahora xa estamos traballando, bueno, cun novo sistema e un novo programa cos smartphones ou incluso sin estar aquí presente, onde se pode parar, seguir e comprar sin estar na lonxa pois aqueles lotes de percebe que che poidan interesar. Eso xa estamos, digamos, nese paso tamén de ir un pouquiño máis alá. E tomamos a decisión entre todos de constituir unha agrupación, de elaborar un réximen interno, de contratar vigilancia, de elexir unha xunta directiva que gestionara este sector e dirigir este sector. Bueno, pois de todas esas decisións que tomamos no 2003, eu fun elexida neste sector presidenta do sector do percebe de Baiona. Era a segunda muller presidenta en este sector, xa antes había estado durante un tempiño outra muller, que era argentina, e bueno, despois pois eu fun durante moitos anos, hasta o 2014 de feito, que foi cando fun elexida patrona maior da cofradía, e son cargos incompatibles e polo tanto tuven que deixar de ser a presidenta do percebe, e durante eses anos todos xa habían empezado con esa presidenta do percebe chamada Argentina un pouco antes de min, cambios moi importantes, diferencias brutales que había entre homes e mulleres dentro deste sector. Bueno, todos sabemos que o sector do percebe de sempre foi un sector considerado de homes, un sector moi duro, de moito risco, pero curiosamente aquí na nosa cofradía en Baiona sempre hubo moitas mulleres percebeiras e moi boas percebeiras. Entonces había tremendas diferencias a hora de traballar, pese a que traballábamos homes e mulleres todos xuntos, sí que logo a hora de acadar resultados se marcaban diferencias. Unha bestial era que as mulleres só podían coller 3 kilos, mentras que os homes collían 5. E iso era así, a diferencia estaba marcada, se eras home ou se eras muller. Aquí a hora de subastar o percebe, vender o percebe das mulleres botábase na mesa de atrás, o sea, primeiro se vendía o percebe dos homes, que eran os cabezas de familia, os que tiñan familias que manter, e logo xa se vendía po final o das mulleres, que, bueno, elas viñan ao percebe un pouco para os gastos delas e para as súas cousas. Isto era a mentalidade que había. Esas eran así das diferencias máis destacadas, non había moitas outras. Foronse eliminando esas diferencias, e outra era que as mulleres pagaban máis impuestos aquí na cofradía, por exemplo, como socias, e as fomos cambiando, erradicando, igualando os procedementos de traballo, as obligacións que poidéramos económicas que poidéramos ter ca entidade,
bueno, cambios importantes. Primeiro, eliminar esas. Na miña zona, pois hai moitas mulleres de sempre, percebeiras, que mantuveron as súas familias e defenderon as mesmas traballando no mar e traballando no percebe. Fixémonos ao principio, nos últimos anos, un goco como un máis dentro da nosa entidade, porque ao principio sí que nos costou por diferencias que se marcaban entre homes e mulleres, pero bueno, a día de hoxe traballamos como iguales, cada un defendendo o seu traballo e os seus intereses. Por aquel entonces os medios solo de traballar eran penosos, non tiñan roupa, non tiñan calzado, iban a traballar ao mar os percebes pois ca roupa máis bella que tiñan, co calzado máis bello que tiñan, precisamente para non romper nin estropear o pouco bo que podían ter. Os medios co que contaban eran nulos, non había neopreno, non había chalecos salvavidas, entonces a vida deles foi realmente dura no sector do percebe. Nos, a día de hoxe, pois é un dos aspectos que afortunadamente tamén cambiou moito, temos moitos máis medios para traballar, sin lugar a dudas, desde os equipamentos que utilizamos hasta os medios e recursos que, en este caso, pois a Consellería do Mar ou a Xunta pon a disposición da xente traballadora do mar, percebeiros, mariñeiros e xente en xeral, como poden ser barcos, helicópteros, personal. As embarcacións cas que se traballan hoxe en día son planeadoras, con motores potentes, con equipos a veces de axuda para calquer accidente no mar. Certo que a veces hai desenlaces pois tremendos tamén e trágicos, pero bueno, en ese sentido tamén cambiou moitísimo a maneira de traballar e por suposto, de vivir o mundo do mar. O relevo xeneracional costa moito no sector do mar, pero curiosamente nos recursos específicos, como poden ser o percebe, o ourizo, este tipo de traballos no mar que, digamos, non precisan invertir tanto tempo e tantas horas de traballo no mar e que normalmente digamos, o lucro económico é moito maior, é máis fácil, a xente é onde quere entrar, é dicir, a xente nova quere vir a traballar ao mar, pero quere vir a traballar a estos sectores, quere vir a traballar o sector do percebe, quere ir a traballar o sector da navalla, do ourizo, sabes, aquí non hai tanto problema de relevo como hai no resto dos sectores, como pode ser andar o peixe, andar cas nasas, eses outros oficios, pois hai que invertir moitísimo máis tempo, a veces as inversións nos barcos e nos aparellos e todo eso son moito máis cuantiosas, entonces aí o atractivo é moito menor para a xuventude.